Ola, que tal? Moi boa tarde. Chego unha chichiña tarde. Chego uns segundiños tarde. Pois nada, sabes o que non hai ninguén por aí aínda, así que vou esperar un pouquiño a ver se ven alguén tomar o café comigo, porque claro, tomar o café eu sola non ten moito sentido. Entón, espero que se me deixa ben hoxe. Aquí fai bastante calor. Pois nada, se non ven ninguén tamén marcho eu, porque estar aquí sola por estar non é. Si que ven alguén. María José se chegou. Ola, Nusca, desde Vigo. Moi boa tarde. María José, tes preparada xa o cafeíño e iso? Mira pa aquí. Teño a ferver aínda a agua. Colleu o toro, hoxe. Veño así como acalorada. Ola, Cristina! Ola, desde Suíza? Cristina? Moi boa tarde, Teresa. Hola, Teresa, moi boa tarde. De onde eres, Teresa? Teresa, xa estaba esperando por ti. Que queres? Pero os entrín un pouquiño tarde. Colleu o toro. Pusime a facer cousas e cando me din conta, dixo, pues, está dando a 5, non pode estar dando a 5. Corre, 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 corre. Hola, Ana. Hola, tocalla. Desde Bergantiños. Como me gusta ter alguén por aquí de Bergantiños. Non sei por qué a palabra Bergantiños soname super ben. Fernando, que dis? Que dis, nin de broma? Que foi o que dixen? De marchar, claro, non, home, era unha coña. Era mentre non chegaba a xente, sabes o que agora xa entrastedes todas. Hola, Begoña, moi boa tarde. Sandra, desde a Serra de Outes, o sea, desde aí do ladiño. Estáme chamando a miña cafetera, porque non me dou tempo nin a cantar. Nin a cantar agua, po. Permitidesme un segundinho que vou coller a agua para lle botar ao café. Rechispa. Moi ben. Xa sei o que non podo volver a facer. Poñer a quente en diante do objetivo. Bueno, moi boa tarde. Hola, Manuel. Terra de Meiguiños. Boas tardes, Damián, desde Marín. Moi boa tarde, Damián. Cris, desde o Jaliñeiro. Desde o Jaliñeiro, que é unha tribuna, estás no teatro ou algo así, ou estás no Jaliñeiro de verdad, cas jaliñas e cos parrulos. Aquí fresquiño desde Melide, dime Mercedes. Aquí hoxe non fai frío ningún. Bueno, algún sí, pero puxo este jersey, é verdad que fai calor. Aquí non fai frío aínda. Agora, como tes competencia con Lolo, a ver que faz ti da túa vida. Pois eu que sei, eu non sei que vou facer, xa vou deixar a ela. Vou nada deixar que ela maneje o cotarro este todo. Bueno, a ver, quería vos preguntar, Concepción, moi boa tarde desde Rianxo. Que guai. Onte fun a ver a compañía de teatro, bueno, compañía, creo, sí, Airiños. Funos a ver onte actuar. Encantoume. Reíme un montón. Juan, desde Buenos Aires, encantada, Juan, moi boa tarde. Mira, un saludo máis especial aínda para a xente que estades fora da terriña de alguna maneira, aínda que sea así virtual, un pouco imaginaria, estamos aquí xuntas todas tomando un cafeíño na nosa terra, non? Desde San Cristóbal, gallego de alma, por historia. Que non eres, o sea, Juan, non eres Gallego. Jaliñeiro Monte, Cris, é verdad que non me acordaba do Courel, pode ser, ou da Serra do Courel, ou así. Juan, o sea, non eres gallego, pero porque estudiaste historia ou algo así, gustache Galicia, o idioma, a xente, todo eso, non? A nosa acláranos o tema, que aquí estamos en tertulia de tarde e queremos saber máis detalles. Miña nai era galega de Cambados. Pura historia familiar. Vale, pensei que eras historiador ou algo así. Vale, de Cambados, vale, perfecto. E ves algunha vez por aquí por Cambados? Baixas á terra algunha vez desde lá desde Buenos Aires?
Que vos quería dicir eu? Cantas das que estades aquí agora vistedes o vídeo que puxen esta semana do bancal, de como facer un bancal? Porque así algunha xente estuvome preguntando cousas. Serra do Galiñeiro, Valmiñor, pois confundime, Cris. É que sodes moitísima xente e non me acordo, pero non sei por que o relacionín co Coural. O viernes estuve na sementeira. E falastesmo algo así, estaba eu ali tamén. Ou vímonos e non nos falamos. Porque, non, o viernes creo que non fun, creo que fun o sábado, á sementeira. Ola, dende Bugallido. E onde é Bugallido? Que non o sei. Bugallido? Ao outro lado da Arousa, pode ser. Por ali. Desde Pontevedra, Cruz, todos de por aquí. Ola a todos e a todas, Susanita. Chegou Susanita! Co seu cafeíño e máis co seu bizcocho, que Susana sempre tai un bizcocho, creo, creo que é das que sempre fai bizcocho pos cafeses. A raíz do vídeo que puxen esta semana de como fixen eu un bancal, non é como facer un bancal, que eu tampouco non teño nin idea. Eu fixeno cos poucos conhecimentos que eu teño e ca experiencia que tiña de haber feito bancales, porque a miña idea era... Por certo, que tal me vedes hoxe? Porque fun cambiar de pantalla ao teléfono, xa é nova. Se tiña a nechiña aí, que non vos deixaba verme ben, e agora fuñe cambiar o cristal de adiante, que estaba, a verdade que estaba bastante tascao por todos lados, porque me cae moitísimas veces, eu non sei como tal aguanta. É como un Nokia, Dios mío, deses que caía 1000 veces e rompían as pedras do chan. Yo lo vi moi interesante, non tenía ni idea de onde sacar tanta terra, pero agora xa está o tema solucionado. É que ese é un dos temas que máis preocupa a xente á hora de facer un bancal grande, a ver, con as dimensións grandes como eu teño eu. Pero, bueno, si, eu penso que quedou bastante claro no vídeo, porque xa solo da cimentación xa sacas bastante terra, e despois dos camiños sacas tamén bastante terra, pero aínda así a todo, os bancales non quedan cheos de todo os primeiros anos, sabes? Tens de quedar 2, 3, 4 anos ou o que necesiten, porque despois tens de ir aportando materia, ou en algunha zona tens que facer, por exemplo, non? Eu... Cando planto os tomates ou os pimentos, cando os semento en xaneiro ou a finales de diciembre ou así, ás veces sementos en caixas e teños aquí na casa protegidos, sacos para fora, veña para dentro, veña para fora, tal. Pero agora encontrei un sistema que non me disgusta de todo, o que pasa que non vale para todo o mundo, porque se na vosa zona fai moito frío, as plantas o que queren é caloriña para nacer. E o ano pasado fixen un experimento de facer o plantón na horta. Este ano hai vos de facer un vídeo de como eu o fago na miña horta, pero, xa digo, ten que ser para sitios onde non faga demasiado frío. Entonces, claro, eu para facer os plantóns de tomates, pimentos, berenjenas ou do que queirades sementar, para facer o cachiño de sementeiro, collo terra, o sea, compro un saco de terra, destes cando veñen no Lidl que 30 litros valen 3 ou 4 euros, que é baratísima. Prefiero porque se uso terra da horta, que a podía usar, que ten a terra da horta? Ten miles de sementes de todas as cousas cantas tes na horta, de ervas infinitas, de miles e miles de ervas da horta. Entón, claro, en canto lle das un pouquiño de caloriño, as humedeses, lle pos o plástico por riba e tal, o que vai a facer o sementeiro é facer nacer todo o que tes nesa terra. Se usas a terra da horta, van a nacer posiblemente antes as ervas múltiples da variedade infinita que temos na terra da horta, que as sementes que plantes. Vas a encontrar con dous problemas. Se eres unha persona que eres capaz de reconocer ben os tomates desde que sacan as dúas primeiras follas que nin siquiera son do tomate, que son solo para respirar a semente, pois ben, porque podería sacar todo o que non é tomate ou pimento. Pero se eres unha persona que non as reconoces, vai a ser todo erva. Entón eu pos plantóns, por iso uso sempre terra
comprada. Sí. Encantoume o vídeo de como facer o bancal, moi ben explicado. Bueno, non visades o sea, que non sabía moi ben como planteárvolo, como explicárvolo, porque eu sei por propia experiencia, eu se quero aprender algo, a min teñenme que enseñar como se fai desde cero, e depois xa está. Cunha vez tamén se me chega. Pásame o mismo, pois, por exemplo, que as recetas de cociña. Prefiero mil veces ver o proceso pasiño a pasiño, lentamente, aínda que o vídeo dure 2 horas e media, dame igual, que ese tipo de vídeos que se fan pim, pam, pum, xa está listo todo. A min iso non me di nada, non me explica nada, non me enseña nada. Entón, eu quería vos enseñar a facer o bancal como os fago eu, os bancales de Nusca, que haberá mil maneiras de facer bancales. Eu quería vos enseñar ben como os fixen eu, e dixo eu, Dios mío, pero como vou plantealo, porque o outro bancal non vou facer, e non me vou poñer a facer o cemento, non sabía moi ben como explicalo, pero bueno, pois cheguei ali á horta, empecé a xuntar 4 bloques que tiña por ali usándoos para outras cousas, que os tiña así soltos, e foi, bueno, pois, que sala, porque eu os meus vídeos, alá cando empecín, ao mellor sí que collía algunhas notas para non olvidarme de cousas, facer como pasos a seguir, non? Non é que tuvese un guión, que escribise un guión, porque iso non sale mellor de natural, tal? Pero sí que tiña como unhas pautas a seguir para facer o vídeo, pero eu agora non o fago, o sea, eu planteome de que lle quero facer o vídeo, pois, non sei, de facer o bancal, non? Esta semana. Pois empezo polo primeiro, que é saludarvos. Hola, que tal, como estás? E vamos a intentar facer esta cousa. E logo despois, simplemente vou seguindo os pasos que sigo na miña vida cotián. Po que sexa, para vos enseñar unha receta ou para facer o que sexa na horta. Eu teño moi claro o que teño que facer eu na miña horta. Entonces, por consecuencia, teño moi claro que é o que teño que aprendervos. Tamén sei cales son os erros, non? Cales son os fallos, porque eu tamén só os cometín, eu cometo moitísimos fallos moitas veces, pero deles aprendo, non o cometo 2 veces, e se o cometo 2 veces, non me permito cometer unha terceira vez ningún fallo. Entón, así como vou elaborando o vídeo, só vou gravando directamente, e as cousas que me acordan, dixo eu, nesto fallín eu, voullo deixar claro, sabes? Entón, fago como eses KitKat de dirigirme máis á cámara sin facer traballo manual, e cando vos dixo, bueno, tende cuidado neste caso, porque se facedes así, vai vos a pasar isto, porque se me pasou a min, e despois tal, facede o mellor desta maneira, que é como o faría eu se supera o que sei hoxe. É a miña maneira de facer os vídeos, depois chego á casa, monto como podo e listo. Que pasa? Que ao non seren vídeos elaborados con un guión perfecto, sempre quedan cousas atrás, cousas que non é que non vos queira dicir, simplemente que se me olvidan, porque non teño un guión a seguir. Entón, do bancal, preguntoume algunha xente, vos a explicar, se tendes dúda, bueno, seguro que xa me preguntastedes cousas, pero non vou a ir para atrás, volvédemas a preguntar, e non vos enfadedes comigo, porque non vos respondo ao que me estades preguntando, porque se leo a pregunta, respondo se non a sei tamén o digo, pero non me dá tempo a ler todo canto escribides, porque, entre outras cousas, se me poño a ler, bueno, xuntaría aquí, pois non sei, ao largo do vídeo de 2 horas, ao mellor xunto 1000 comentarios, eu non podo ler todo eso, así que insistide na pregunta, volveré a preguntar, hasta que vos la colla, que ao mellor tampouco non a vexo, pero bueno, vamos ao asunto. Sobre as dudas do bancal, hubo quen me preguntou, porque non lle quedou moi claro, cando expliquín o da caída, hai que ter en conta, se a vosa horta é plana, pois genial, isto non tendes que ter en conta, pero non todas as hortas son planas. E con plano non me refiro ao 0,0, o sea, refírome cunha pequena inclinación que teña a horta, só hai que ter en conta. E preguntábame a xente, para que se ten en conta? Como é iso de telo en conta, non? O da inclinación, digo. Vou facer un esquema así cativo e vou facer un plano de inclinación. Bueno, imaginadevos que é menos,
isto está exagerado. Que a vosa horta é esta, é que ten esta inclinación. Bueno, se eu fago un bancal así, imaginade, ui, que mal me sale dibujar, bueno, estou dibujando sin ver, Bueno, se eu fago un bancal así, a agua que vai a escorrer por aquí vai a tropezar no bancal e vais a encontrar con unha parede. Poden pasar dúas cousas, que se é moita agua que vos tire co bancal, que vaia por debaixo da cimentación e que vos faga un destrozo, ou que a agua empose aí e que teñades aí un charco de lama que flipas. Entón, tendo en conta, hai que ter en conta sempre o nacimento do sol e teñe que dar o máximo posible. Este é o meu bancal. Bueno, pois, se pudera ser que o sol nace aquí e se pon aquí e eu podo poñer o bancal deste xeito, sería maravilloso, porque lle daría o sol todo o día. A máis bancal logo, non? Aproveitaríamos como máis horas de sol. Que pasa se nace o sol aquí e se pon aquí, imaginadvos, nos meus ombros, e eu dirijo o bancal así, ou así? Que as cousas que vai a plantar aquí non van a coller tanto sol. Todo o que plante por aquí vai a ter sombras. Entón, o ideal sería isto, claro. Pero que pasa se a horta ten a inclinación así? Pois hai que dirigir o bancal un pouquiño así, para que se ven a agua, escorra para o lado. Pero sempre tendo en conta o nacemento do sol, que é o principal. Mais en conta o nacemento do sol que a caída do terreno. Outra cousa que eu non me enfado, que non é o meu estilo. Bueno, así me gusta. Ola, Nusca, vin o vídeo do bancal, está moi ben. Para cando o vídeo dos esquejes? Estamos esperando. Que non me dá a vida para todo, porque esta semana grabín como recollo os boniatos, para enseñarvos ben como planto os esquejes, pero solo dos boniatos, como se plantan, que cousas, con que abonalos, que non vale con todo, hai que ter en conta, sempre que plantedes unha planta, para que vos vai entrando así pouco a pouco na cabeza, aínda que non o queirades estudiar, a rasgos moi generales, o nitrógeno nas plantas, que lle fai falta a todas, pero digamos, un exceso de nitrógeno, un pouquiño máis do que lle fai falta, o que vai a conseguir nas plantas é que lle meden as follas, que teña unhas follas verdes, bonitas e tal. E válenos para todo? Non, para que nos vale? Válenos para as lechugas, válenos para os repolos, válenos para a verdura de col, pero para os boniatos, por exemplo, que é o que me quero ir, non valería un exceso de nitrógeno. Por exemplo, botarlle merda, non? Merda do que sexa, merda do jaliñeiro, merda de cabalo, merda de vaca, merda de jaliña. Hai que ter moito cuidado. Unha, ca merda viva, digamos, sin fermentar, non? Sin madurar. Eso unha. Pero outra, que a merda ten moito nitrógeno, é a borra do café. Se tendes por costumbre botarlle borra de café, non a todo lle vai ben, porque imaginadevos, boniatos. E que queremos dos boniatos ou das patacas, por exemplo? Queremos que bote moitas follas arriba, porque vamos a ter unha planta maravillosa, pero tubérculos debaixo da terra non vamos a ter. Entón, pois, eso, deso vai o vídeo, non? Porque tiña os boniatos para arrancar desde fai xa 2 meses, xa estaban demais na terra. Esta semana dixo que va, tiños que arrancar, pero nós quería arrancar sin facer o vídeo, pero non tiña tempo para facer o vídeo logo. Esta semana fíxeno, arranquinos tarde, para vos enseñar como volver a reproducilos xa de propio esqueje, sin ter que madurar o boniato, e para a primavera fareivos outro vídeo sobre como germinar o boniato, para ter os esquejes para plantar boniatos. Claro, se estou as duras, non podo estar as maduras, non podo estar en todo. Esta semana non puden cos esquejes, pero teño tareas pendentes, a sabedes que sí, Non vin o vídeo dos boniatos, porque o grabín aínda, teño grabado, esta semana teño grabado, e estou no acabando de editar. Será para este viernes. Se non me surge algo que me tal, que vos quero facer un par de recetas navideñas, porque dúas cousiñas que me gustan a min moito, o sea, que son os clásicos na miña casa, aquí, na miña casa, sempre. Entón, queríamos facer dúas recetas de Navidad. Pero, bueno, o dos esquejes eu sei que tamén urge,
Pero, bueno, hasta como sei que xaneiro, febreiro e tal, aínda podemos, pero como alguén me preguntou aquí polos esquejes dos crisantemos, ese sí que non espero moito máis, porque o crisantemo despois de botar toda a ramallada e botar as flores, agora xa as flores dos crisantemos están malas, pochas e así, porque se lle pasou o tempo, para facer os esquejes ese sí que non se pode esperar moito máis. Así que teño que facelo, a ver se esta semana xa podo facelo. De cando é? Eso só con tostín. Fai un jalo asado para Navidad. Non é o típico na miña casa. Pero bueno, tampouco teño jalo, pero cando eu era pequena na miña casa sí que se facía o jalo ou o pa, a pa do porco era gardábase para Navidad, sempre. E que máis? Outra cousa dos bancales que bueno, acórdame así algunhas preguntas que me fixo outra xente. E como sei que as dudas de unha persona sempre son comúns a dudas de outra xente, por iso quería respondelas. Preguntoume unha persona si en vez de con bloques que lle parecía moita obra, si podía ser con bovidillas. Con bovidillas non, como se chaman estas que son así largas, que, bueno, que as que fai todo o mundo, resillón creo que é. Depende do que estés buscando, eu que sei, para facer unha cousa parecida ao que teño eu non valen. Unha porque son moi endebles, son moi delgadiños e as súas paredes son moi endebles. E un golpiño de nada que lle dea sin querer cunha lagoña ou cun caldeiro ou cun tal, vai partir. E outra que non ten capacidade de poñer un encima do outro. Con cemento é imposible aguantar iso de pé porque non ten capacidade. Como se aguantan é espichando ferros. Ou, bueno, mellor hai outro sistema, eu non o sei, pero, bueno, o normal e o común é espicharlle ferros por dentro e por fora para que o resillón ese non se mova. Pero o malo que teñen é que son moi baixiños. Home, depende do que queiras, se non che importa traballar a baixada e traballar casi como no chan, pois non están mal, están ben, porque así delimitas ben a horta, tes preparados cada un para a súa cousa e tal, non vale para todo, porque, por exemplo, para as zanorias non valería, porque as zanorias teñen que ter, non sei, mínimo, é que mínimo 30 centímetros ou 40, as miñas zanorias medran moitísimo, entón eu sempre lle dou medio metro de fondo, que tamén o teño en tareas pendientes, tan pronto como pase a lúa chea, vamos a facer tamén un sementeiro directo, que eu sembro directamente as zanorias, pero explicándovos tamén, porque hai bastante problema, non sei, co de plantar zanorias, que a moita xente non lle van ben, non? Entón ese vídeo tamén está pendiente para agora, para estes días, tan pronto acabe a luna chea. Félix, boa tarde desde Gijón a todos e a todas. Entro solo para decirvos que estou en espírito con todos vosotros. Estou con mi madre en el geriátrico, non podo acompañaros. Disfrutad de un café, un abrazo, hasta el domingo próximo. Bueno, pois, un biquiño para túa nai, moi grande. Non sei por qué. A ver. Esta semana, bueno, non sei por qué, me imagino por qué. Esta semana, no meu canal, hubo moitísima interacción de xente que se suscribeu, de xente que me fixo moitos comentarios, que facía preguntas, en moitos vídeos dos que teño, da zona cantábrica, o sea, da parte cantábrica, todo de Gijón, Asturias, e me supoño que é porque alguén como Félix, pois fixo, non sei, propaganda do meu canal ou o recomendou así, pero realmente hubo moita xente que da parte de aí. Moitísimas gracias, claro. Ben, o vídeo das cenorias é o que estaba esperando eu. Moi ben, pois o temos aí en tareas pendientes. Sonia danos as boas tardes desde Vimianzo. Moi boa tarde, que tal está o tempo por aí? Eu teño moitísimo calor porque, mirade, teño o fogón encendido. Fai bastante calor. Ainda encima puxen este jersey e tal. Pero, bueno, encendino, non sei, parecíame que
que me iba a prestar. Ben, e di Fernando, a min non me nacen ben. Guinda, vale, ten que pon Fernando, pero é Guinda. Bueno, hai que ter en conta 4 cousas tamén, a ver, non todo o que se plante nunha horta é xota cabalo rei. Algúnas cousas teñen que ter cousas, tes que ter cousas en conta para que nasan ben. As zanorias, pois, por exemplo, é unha desas cousas. Bueno, todo tes que ter en conta, podes plantar de todo, pero diste, joder, a mí nunca me sale ben isto, é porque non che vai a salir ben, pois algo estás facendo mal, está clarísimo, porque pode ser que unha colleita un ano non vai ben, polo que sexa, porque lle dou moito frío ás sementes cando estaban medrando, porque as plantaste sin querer na luna chea e non requería luna chea, estalou demasiado, ou sea, botou moito estalo e quedou débil a planta e non chegou a... Polo que sexa, pode ser que unha colleita non che sala ben. Tamén me pasa a min, que ás veces teño tanta presa ou tantas cousas para facer ou que sexa que planto sin mirar e sale como sale. Pero se non che salen ben, nunca, unha cousa tan aparentemente simple como é plantar zanorias, iso é porque algo non estás facendo ben, non? Entón, pois, se intentarei darvos todos os detalles para plantar zanorias e ter unhas zanorias moi boas. Está bo día, está moi bo día por aí, vale. Xuxa, boas tardes desde Cantabria. Cheguei, bien! Non che dixo eu que desde Cantabria, Xuxa, esta semana estaba lle dicindo que acabas de chegar, que un montón de xente se suscribeu no meu canal da franja cantábrica toda. Gijón, Asturias, Cantabria, e sorprendeume porque casi todos, moitísimos comentarios eran de xente de teus veciños e veciñas, de por aí. Sí. Bueno, vamos alá cunha ronda destas de preguntas, que agora vou estar un pouquiño atenta aos comentarios, así que aproveitade agora para facerme preguntas, que vou estar pendiente, veña. Porque hai que compartir os vídeos. Non sei se é unha pregunta ou se o está afirmando. Xuxa. Que estaba dicindo Xuxa. Xuxa? Non. Xuxa. Vale. Porque hai que compartir os vídeos. Se é unha pregunta, vou a contestar. Afirmación. Vale. Perfecto. Hai que compartir os vídeos porque a maneira de que funcione un canal en YouTube, a parte de que o contenido sexa un mínimo interesante para unha certa cantidade de xente, pois é moi importante que vos os compartades porque como mellor funciona sempre un negocio é o boca a boca, non? Non é o mismo que eu lle diga a alguén, mi má, que ben fan o café naquel bar, irás por ali porque che fan un café moi ben feitiño, que o poña nun cartel, non? El mejor café neste bar. E dirás ti, bueno, dirás, será ou non será? Pero se te dixo eu, non? Xa tes como máis en conta. Entón, nun canal de YouTube pasa o mismo. Se ti compartes os meus vídeos e os acompañas cunha frase de que guai, Nusca, non? Mira como explico ou tal, vai che interesar ou tal, pois é o que mellor funciona. Estamos a puntiño de chegar a 10.000 suscritoras e suscriptores no meu canal de YouTube. Ai, Dios mío, estou moi contenta. Dinos Pili González, hoxe é a miña primeira vez. Anda, Pili, pois non vayas a pensar que nós levamos moita máis experiencia que ti, porque eu debe de ser, non sei, debo de levar 5 directos. Por aí, ou 4 ou 5 directos, non levo tampouco moitos máis. Así que é como se fora a primeira vez para todos tamén, Pili. Dime, Cris, os semilleiros pódense facer con compost? Depende, porque o compost ten que estar moi ben descomposto, ten que ter, non sei, pero mínimo un ano. Claro que se pode facer con compost, de feito o compost ten toda a materia que lle fai falta ás plantas para crecer, para sentirse saludables, para nacer, para enraizar, para seren fuertes e así. Pero é que cada compost é un mundo, e cada persona fai o compost como lle dá, non sei, un pouco así a vena.
Depende do que se lle bote ao compost. O sea, só pode levar materia que foi vegetal en algún momento, calquera tipo de materia vegetal, non abusar de cousas que sexan demasiado ácidas, como picaños, por exemplo, follas de pino, ou follas de acacia, ou corteza de pino, ou cousas que non vayan a ser moi ácidas. O sea, non abusar de nada e botarlle de todo. Calquera cousa que fora vegetal. Restos de fruta, de hortalizas, de restos que temos pola horta, de poda, de céspes que cortamos e todo eso. E despois, de origen animal, só pode levar pelo, uñas e osos si os descompusemos antes en lume. O sea, se fixemos unha fogueira que cheira a rayos, eu fixen unha vez e nunca máis. Porque iso de descompoñer osos, cuidado. É moi boa, a fariña de osos é moi boa para a horta, pero telita, cheira moi mal. Para facelo, cheira a cuerno quemado. Entón o compost depende. Si está ben compostado, o sea, si ten un ano, si non lle queda nada de fermentación, esa está descomposto de todo, si se pode sementar en compost. Se non está seguro, o millor é comprar un saquiño de terra. Non costa nada, con 4 euros ou 5, cando está de oferta ou así no Lidl, é mallada. Non fai falta que sea unha terra moi boa, é máis. Recomendo vos que sea a terra máis barata que encontredes, o sea, o compostaje máis barato que encontredes en saco, ese é o bo, porque así non ten excesos de nada. Hai compost que son como máis específicos para certas cousas. E iso o que fan ao millor é añadirlle nitrógeno, fósforo, potasio ou calcio, porque é o que require, non? Para iso é específico. Pero os que non son específicos para nada, son os máis baratiños de todo. É para nacer unha planta, chégalle de sobra. Ese. Vamos a ver. No Pinterest, van ali e coñécete. No Pinterest gardo eu todos os teus vídeos, e así os que van ali coñécente. Ai, non sei como funciona eso, María Elvira. Non sabía eu que existe... Pois teño que mirar. Na miña vida tal oín, o sea, Pinterest sei que é un cúmulo de cousas para vender, para comprar, para facer manualidades e cousas así, que hai como de todo. Pero non sabía que se podían guardar os meus vídeos en Pinterest, pero si tes razón, María, gústame moito a idea, Eso está mal, porque hai moitísima xente que non fai máis que falar de Pinterest. Eu non ando moito por aí, pero gústame a idea. Moitísimas gracias, María Elvira, eso encántame. Dinos, Mercedes, eu durante moito tempo non me nacían as zanorias e eran as sementes, que eran vellas. Agora compras en agropecuarias que se moven máis. Unha cousa que eu sempre teño en conta cando vou comprar un paquete de sementes, pero sempre, miro a fecha. Si leva envasado un ano, bueno, porque, a ver, non todos os produtos teñen unha maduración, digamos, un crecimento madurativo hasta a súa cúspide, que é cando teñen sementes, de menos dun ano. Entón, se eu vou comprar o paquete de sementes e ten un ano ou menos, ese collo. Pero se ten máis dun ano, esta menda non colla, Non, prefiero non compralo. De feito, este é un truco que non nos poden escoitar as persoas que venden os sobres das sementes. Cando vades a comprar, mirado de atrás de todo, porque en diante poñen os que están máis recesos, normal, a ver, a xente que os ten ali tenos que vender, pero eu prefiero que sexan sementes frescas. E despois outra, que tamén me ten pasado, cando vou a abrir o cacharro, e sendo bo, sendo deste ano, pasoume unha vez con un paquete de zanorias, que as sementes estaban todas entupidas, todas xuntas, tiñan moho, xa nin as plantín, o sea, xa tirín con elas. Non sei que me daba levarlles de volta á persona, porque claro, abrín o bote, pero claro, como vou saber como están sin abrilo? Pero foi abrilo e ver as sementes unhas pegadas ás outras, e dixo eu que va, non van a valer, vou pasar un traballo innecesario, por €1 que me valeu o paquete non vou comprar outro.
Despois creo que yo dixera á persona que me viñeran cheas de moho. Iso foi que cando envasaron estaba algo húmedo, o que o vende non ten culpa, pero xa vos recomendou non plantalo, o sea, directamente xa tirade con el ou levadollo de volta. Entón, iso hai no que ter en conta. Que máis? Gustaríame saber cando plantar boniato. Teño agora mesmo brotando a 2 que me olvidei deles. Vale, Pili, pois a viernes que ven xa vas a ter disponible no meu canle o vídeo, que aínda non o acabín de editar, o vídeo de como facer esquejes de boniato se xa tes boniato, se xa tes a liana, se xa tes esa especie de rama que bota o boniato, que é como se fora unha liana, como unha enredadera, como unha hedra. Se xa tes eso, viernes vouche axudar a resolver as dúdas para que podas plantalo. Non sei de onde eres, pero tes que saber, Pili, que o boniato é unha planta que necesita calor para crecer. Se o sitio no que vives vai a facer moitísimo frío, van a baixar as temperaturas por debaixo de 10 grados ou de 5, durante moito tempo, moitos días seguidos, non che van a ir arriba, pero van a quedar aí, presos, e para a primavera xa os tes prendidos. Pero bueno, estate atenta, viernes que ven, xa tes todas as dúdas. Graciñas por a información. Cris, de verdad, se eu o fago, o compost vale para compostar a terra, o sea, para fertilizala, para cando trasplantes as plantiñas, esas que vas a sementar, cando as trasplantes, facerlle a terra máis fértil, é un entorno moito máis acolledor para elas. Garda o compost para ese momento, e así das de tempo aínda a madurar un pouquiño máis, porque aínda lle faltan 4 meses ou así, hasta que podidamos facer as plantacións do primavera-verán. E compro un saquiño de terra para facer o sementeiro. As ravisas póñense amarelas e moi enfermas. Vou a quedar sin grelos. Quero as ter guapas, que podo facer? Para o ano facelo millor. É imposible, mira, as ravisas, estou segura que as plantastes moito despois de agosto. E agora dimo, se queres ser sensata, dime a verdad, concesión Figueira, dime a verdad, cando as plantastes? Vou-vos explicar o porqué. As ravisas danse moi ben, pero teñen que ser plantadas no polvo de agosto, o sea, cando a terra está seca. E por que en agosto? Porque en agosto, como di un refrán aquí, é primeiros de agosto, primeiros de inverno. As noites de agosto xa empezan a ser húmedas na nosa terra, que é onde mellor serán as ravisas, para ter grelos agora en diciembre. Bueno, en noviembre tamén pode haber, pero o normal é en diciembre, xaneiro. Entón, claro, plántalas en agosto no polvo, ten que ser no seco. Esa semente ten que ser plantada en quente, en seco, ten que ter caloriño, o caloriño da terra. E despois, como as noites empezan a ser húmedas, esa humedad que se forma na nosa terra polas noites xa de agosto é a que lle vai a axudar ás sementes das ravisas a germinar. E chégalle de sobra. Non queren nin máis agua, nin que as regues, nin que nada. Se as plantas no seu tempo, xa o tempo xa as leva a un bo fin. Cando empezan a vir as chuvias fuertes, o sea, plantámolas en agosto, en setembro, outubro empezan xa a ser bonitiñas, en outubro e noviembre xa hai chuvias, esas chuvias teñen que coller a ravisa xa grande, teñen que coller a ravisa xa feita, grande, con raíz grande, porque senón aquí chámaselle a nevar, é unha palabra que só se usa para ravisas, estou pensando se usa para outra cousa, pero bueno, normalmente úsase só para as ravisas. Ou para verdura, se faz un sementeiro de verdura tamén pode nevar. A nevar significa que quedan estancas por culpa de que cando estaban crecendo as condicións non lle eran favorables, as que necesita especificamente, quedan como sin desarrollo, non son capaces a desarrollar. Depois se lle pode vir a chuvia que queiran, se lle pode que non van a desarrollar, é imposible, as súas células non traballan ben, non van a medrar. É como se a un bebé, a un meniño ou unha meniña pequenos, os privas dos nutrientes que necesitan cando son bebés.
os privas do que necesitan, o sea, o calcio, o ferro, o fósforo, tal, na súa cantidade axeitada, e ti privas a un neno ou unha nena dos nutrientes que lle fan falta a un bebé nos seus primeiros 5 ou 7 anos de vida, e non vai a desarrollarse nas condicións normales que é o resto dos mortales. Pois ás plantas vai a pasar exactamente igual. E a rabisa, máis aínda. Por qué? Porque aos repolos, por exemplo, tamén lle pasa. Pero que pasa? Que a mí non me vai ben un repolo que plantín en abril e podo plantar outro en maio. E non me vai ben en maio e planto en junio. E non me vai ben en junio e podo plantalo en noviembre, en diciembre, en xaneiro, en febreiro e cando me dé a gana. Pero que pasa que as rabisas? As rabisas só se poden plantar un mes no ano. Ese mes é agosto. E se me apura, setembro tamén. Entre agosto e setembro, pero non máis. Porque xa cando veña as chuvias de outubro e noviembre, esas rabisas teñen que estar grandes para que o seu desarrollo sexa o axeitado. Carallo, como me lín. Encántame como falas na miña zona son navizas. Navizas eu penso que se di en castelán. O sea, como se di en castelán? Navizas. Outra cousa, eu aquí seseo. Eu vivo nunha zona na que seseo. Non dixo zona, nin zapato. Eu dixo zapato, zona, e entón seseo. Entón, rabisas non dixo con Z. De feito, eu penso, non usamos a Z para nada. Bueno, ao mellor, para algo, sí, pero nós non comemos arroz, comemos arroz. Entón, dai ben o cambio tamén do nombre, en vez de navizas, rabisas, porque é a nosa forma de falar daqui, tan axeitada como a vosa, Cada zona ten un xeito de falar e ojalá, digo de corazón, ojalá nunca na vida se perdan os xeitos de falar de cada zona. E quen me dese, a min sería a muller máis feliz do mundo, conocer todos os dejes e todas as palabras que temos no noso idioma, que sería algo inviable, sería imposible, porque cada vez que vos pregunto como lle chamades vos a isto ou así, flipo ca cantidad de nombres que lle damos a unha mesma cousa. Eu sería moi feliz sabendo os nombres todos eses, encantaríame. Pero, bueno, é imposible. Entón, eso, aclarado das revisas. En agosto, despois de 15, como toda a vida, que os que naceron ben e medraron, pero xa antes da chuvia, por o pilar, xa estaban enfermas. Bueno, entón, se están enfermas é porque, a ver, tamén lle pode atacar un fungo, o sea, un hongo, ou un virus, ou unha bacteria, ou algo así, cuidado. Son plantas que están á intemperie, son plantas que poden enfermar de calquera outra cousa. Eu pensei que me estabas dicindo o que aquí lle chamamos a nevar. A nevar é moi característico, o sea, non o confundes con outra enfermedade. Tives unha leira de revisas anevadas e sabes que están anevadas. Non hai que... E non ten solución. O sea, non hai fertilizante que as vai a sacar adiante, nin se poden trasplantar, nin se pode... Solo podes irlas a comprar depois á plaza ou pedirlles ao veciño que non lle nevara. Non ten solución hasta o ano que ven. Así que, home, non sei, pois puderon enfermar de calquera outra cousa. Os que estamos cerca de Vigo temos moitas palabras en castelán. A ver, Cris, todo o mundo temos palabras en castelán, porque a ditadura fixo estragos prohibindo falar gallego. Xa sabes que o gallego foi relevado a un ámbito familiar coloquial. Entón, fixo moitos estragos porque non había moita convivencia social, e a convivencia social que había eran os mercados e ir á misa, e a misa era en castelán. Se te querías codear con xente, tiñas que falar en castellano, porque senón estabas mal visto. De iso. Entón, todo o mundo temos palabras en castelán. Todos. Nada, non lle hai que facer. Está así contagiado. A ver, podemos melloralo, pero é algo que non depende só de cada unha de nós. Depende máis ben das institucións sociales. Si queren manter o gallego de facer que todo o mundo o fale, non? Non privatizar, non, o sea, non prohibilo, non facer que... Entón,
Non é só un traballo noso, pero podemos axudar moitísimo. Somos castrapeiros, pero iso tamén é bo. Castrapo tamén é bo. O sea, castrapo non existe en ningún idioma, Castrapo témolo nós. E con orgullo tamén. Hola, Nusca, deixoche aquí desde o Touro. Explicas todo moi ben. O sea, o Touro é aí ao lado. Non me dixades que non é un nombre bonito. E demais, o Touro hai que subir así. E os que viven arriba de todo chámase os do Alto do Touro. O Alto do Touro. Non é bonito lá. E non é un toro, non é un... non ten nada que ver. Ou, bueno, non sei. Ao mellor, o nombre... Hai de preguntar a un amigo meu que sabe destas cousas así dos nombres dos sitios, hai de preguntar se ten algo que ver co toro, touro, o sea, do Alto do Touro. Ou dínolo ti, Laura, dínolo ti, se o sabes. Pregúntalle por aí a algún vello que aba por aí, sale á ventana, e pregúntalle se o nombre do sitio no que vives ten algo que ver con un toro. A ver, aquí as navizas xa as plantamos en agosto, claro, pero agora atácalles unha mosquiña blanca que as fai morrer, cómelles a salvia, vólvese amarelas. Fai uns días que estaba xa a cogrelo, joder, e agora vanse, carai, Dolores. Hola, Santa Uxía, moi boa tarde, chegaches, chegaches, bienvenida. Mira, María Dolores Piñeiro, sabes que pasa? O sea, o frío é moi necesario. Antes non había tantas pestes. Unha, porque non se usaban nin tantos pesticidas, nin tanto químico nas leiras, nin en todos os lados, e a naturaleza era como máis libre para vivir. E agora a naturaleza é selectiva. Hai que ser moi fuerte para sobrevivir, ou senón hai que ir indo. E agora tamén co dichoso cambio do clima e tal, estades vendo que temos uns invernos inusuales de todo en canto a temperatura. Temos unhas temperaturas demasiado altas, tiñamos que estar tendo frío, o sea, de estar, non sei, a 2 ou a 3 grados, aquí, polo menos na miña zona. Estamos a 14, a 15, a 18, a 20, a 25, así, en noviembre, todo o mes de noviembre. Entón, aínda este mes, o sea, que botou todo outubro chovendo, parte de noviembre tamén, e aínda ca chuvia, aínda facía moitísimo calor, que non sabías que puñer porque facía calor. Claro, todo eso, o calor o que fai é favorecer a vida de outros seres, de outros individuos, que non son benvidos, porque a maioría son plagas, e outra que, ao non haber frío, non morren os patógenos. Hai moitos fungos e moitas bacterias ou viriosis que teñen as plantas que co frío do inverno perecían. Entón, cando chegaba a primavera, me podías ter a mesma, máis debilitada, podías ter outro tipo de bacteria ou de fungo, pero, joder, o inverno curaba a terra. Pero agora non. Agora o inverno non fai eso. Entón, se tes un fungo na horta, para a seguinte primavera vas a ter máis. E para a seguinte primavera telo triplicado é moito máis fuerte, porque non lle dou tempo no inverno a debilitarse ou morrer. Entón, o que facemos é acumular na nosa horta fungos, bacterias e virus que dun ano para outro non perecen. Ao contrario, quedan latentes un pouquiño, que non lle gusta a temperatura baixa, pero dalles igual, non chegan a morrer. Entón, isto, madre mía. Dinos, Laura, vamos a explicar o do touro, a ver. Di unha lenda, moito me gustan as lendas, que uns touros bravos levaron os restos do apóstol pa a catedral e eses touros volvéronse mansos. E entón, Laura, que ten que ver eso co nombre do sitio? Vólveme a reescribir o mensaje, porque senón depois ao mellor non vexo. Explícame a relación desa lenda, que me parece super bonita, a relación co nombre do sitio no que vives, do touro. Si ten relación, claro, ao mellor contástenos unha lenda así e non ten que ver co sitio no que vives, pero gustaríanoslo saber. Ou a mí gustaríame, supoño que a xente tamén. Di Teresa, eu plantei as rabizas en outubro, este ano non as probamos. Agosto, setiembre, para o ano
agosto ou setembro, porque este setembro foi bastante caluroso tamén, o sea, valeu ben aínda, agosto e setembro, pero en outubro vamos tarde, porque se lle empeza a chover non queren nacer na agua continua, entón xa non lle van a ir ben, non lle vai ir ben. Concepción Figueira. Graciñas, como aportades o que di María Dolores da mosca blanca? Púdolle afectar as miñas rabisas que ten a plaga no verán nas coles. Non creo que sea a mesma mosca, Non, estou casi segurísima de que non pode ser a mesma mosca. E vouche dicir o porqué. Casi segura estou, tamén me podo engañar. Pero a mosca blanca que lle ataca no verán ás coles, a todas as crucíferas, coles, repolos, se tes plantado brécol, coliflor, romanesco, todas esas plantas que teñen a folla parecida a un repolo, digamos, todas, son, digamos, plantas que se dan mellor no inverno, por dúas cousas. Unha, porque crecen mellor co frío, e dúas, porque non lle atacan tanto os seus depredadores, digamos, porque os seus mellores depredadores son os que viven ben no verán, co calor. E esa é, por exemplo, a mosca blanca. A mosca blanca que tu vestes nas coles é un tipo de mosca que se dá máis ben, que está máis a gusto no verán. E no inverno inverna, pon os ovos a resguardo e non ataca tanto. O sea, dudo moitísimo que a mosca da que falaba, creo que era María Dolores, que lle atacou as súas rabisas, dudo moito que sexa a mesma mosca blanca da que falas ti, das verduras. Non creo que sexa a mesma. Graciñas. Eva Mella. Hola Eva, que tal? Moi ben, benvida. A ver se me podes dicir onde plantar o prixel para que non mo coman os ratos. Me cago no mundo, comen os ratos o prixel. A rechispa negra. Bueno, mira unha cousa. Si tes problemas... Eu dudo moito que os ratos che vayan comer o prixel e teñen que ter moitísima fame. Ou, bueno, a mí nunca me comeron. Os ratos que coman o prixel. Pero as follas de arriba ou dixe raíz de baixo. Porque me extraña moito, non sei, é unha cousa rara. Non se dá mellor un bicho, un tronsador? Dime como che comen, como che comen os ratos o prixel. E pois eu digoche que bicho che está comendo. Bueno, pois o prixel dáse ben casi en calquera lado, é que lle dá igual o terreno. Incluso sin terra tamén se pode dar ben. Así que se tes un problema que che coman non sei quen, que dudo moito que sexa un rato, pódelo incluso plantar nos furados, nas finchas dos muros, porque non é unha planta que necesite moitísima terra para ter unha mata bonitísima de prixel. Entón, se tes un muro vello a carón da horta ou a carón da casa ou así, colle unhas sementiñas e meteas nas finchas, sabes? Botei unha pouquiña terra ou pos un pouquiño musgo así en riba, arrimado á semente e meteas nas finchas dos muros. E se non, para que non chas coman os ratos, sempre podes plantalo en maceta. Eso sí, o prixel non quer ter carencia de agua, encharcado tampouco, pero quer ter unha terra sempre húmeda para estar bonito, para estar tal, e acórdate que hai que fertilizar para que estea ben e bonito e estea seguido. Date conta que o prixel é unha planta que bota do medio, está seguido, botando follas, e se queres ter unha mata de prixel grande, bonita, fermosa, tens que estar fertilizando, polo menos un par de veces ao mes. Entón, valo a ter super bonito. A min tamén, a raíz roída. O do prixel é certo, a min pasoume. Dudo tanto que foran ratos. Bueno, pero todo pode ser posible nesta vida. Non sei se os ratos teñen moita fame, pois igual a min nunca me comeron os ratos a raíz do prixel, non teño ese problema. Teño un problema que, mira, o outro día vou a contar un detalle, non sei se estará por aquí a persona implicada, pero o outro día fun
á casa dunha persona e funlle ver a horta. A min gustoume moito ver hortas. Bueno, tiña así por ali as galiñiñas e tal, e de vez en cando, pois, subíanlle aos bancales, ten así un par de bancales, e subíanlle a comer as lechugas, e claro, as galiñas se andan soltas, hai que ter cuidado, senón tal. Entonces, vin que tiña varias plantas de prixel, e as plantas de prixel tiñas roídas. O sea, eu así como a vin, eu supen do que era, pero na máis velo, o sea, porque é moi característica a maneira de comer. E dixolle mi madre, estáche comendo, estás quedando sin prixel, joder, tan bonito como o tes, porque eran unhas plantas novas, sementadas de hai pouco, que non eran do verán pasado, e estaban bonitas, pero comidas. Dime el, sí, son as galiñas que mo veñen a comer. E eu, jolle, as galiñas, dudo tanto que as galiñas veñen comer prixel, entre outras cousas, porque non lle gusta. E dixolle, pero que isto non é unha galiña, isto, pola maneira de comer, esta é unha lagarta. Unha lagarta, coño, como é ser unha lagarta? Lagarta, chámaselle, terá un nombre tamén máis bonito, máis propio, pero aquí lagartas chamámoslle a un tipo de gusano verde clariño, fosforito, como unha masán verde fosforita, e que é así de grande, así. É bastante gordiño, é tocho, o sea, home, cando é pequeno, é máis pequeno, non é o diminutiño, ou non é o outro máis pequeniño, que son as bichas. As lagartas é outra cousa, xa nacen como máis grandes, máis gordas, máis carnosiñas, e ten a puntiña do nariz negra. E dixolle, aquí tes unha lagarta, e dime, e iso que é? E dixolle, non é a femia do lagarto, é mira, xa che vou enseñar eu. Collín a planta do prixel e fixen prrrr, sacudinha así. E a lagarta caeu, porque ten patiñas na parte de adiante, onde ten así a cabeza, ten 4 patiñas, pero ten despois, na parte de atrás do seu corpo, o sea, se este é a cabeza, ten aquí 2 pares de patas, e despois na cola ten tamén outros 2 ou 3 pares de patas. Entón, é dos que anda así. E na máis facer así, caeu, é máis fácil de ver, claro, porque como é verde, é igual que os nervios das follas, e así é complicado de ver, pero ao sacudilo, bumba, caeu ao momento, e jolleu, ves, eso é unha lagarta, e di el, bueno, acabo de flipar, como sabes que era eso, e non as galiñas? Pois eu pensei que eran as galiñas, e jolleu, porque as galiñas teñen unha maneira de comer que é peteirando, o sea, o seu peteiro é así, e arrancan ese cacho, é como arrancado, non o morden. Esa maneira de comer o prixel é moi característica, o prixel ou calquera cousa. Eu que sei, gústame fijarme nesas cousas, e entón sei como comen, e sei como caja cada bicho que teño ali nos repolos ou no prixel ou no que sexa. A súa maneira de cajar tamén me indica que bicho é, sin ver o bicho, entón depois é máis fácil localizalo, porque sei onde está. A ver, que me explico, era para non me estender moito. Ti esténdete o que queiras, Laura, estás na túa casa. Un dos touros sei que escapou e foi visto por esta zona, e de aí o nome. Estamos a 30 km de Santiago. Escoita, que non é o touro a que... Ai, concho, Laura. O do prixel é certo, a min pasoume. Si, eu non digo mentiras, podo non saber algo e dicirvos, pois non sei, teño que miralo. Pero mentiras non suelo dicir. Un dos touros, o sea, que é o touro, eu pensei que era outro sitio que hai aquí, en Ribeira, cerca de onde vivo eu, pero é verdad que hai outro touro cerca de Santiago. Vale, pois entón, a ver, Laura di que un dos toros escapou e foi visto por esta zona, e dai que lle chaman á zona o touro. Vale. Un dos touros que levou o cadaleito, supoño, de Santiago Apóstol hasta Santiago. Bueno, pois está ben, sabemos unha cousa máis. Bueno, pois nada, vamos alá con máis preguntas. Veña, roda outra vez de preguntas, que creo que da outra vez só pillín 2 ou 3. Entón, preguntas, agora, o que queirades. Se eu mirarei se contesto ou non contesto.
Eu son nova en isto de ter gafas. Solo así para ler letras moi pequeniñas. Pero os que estades acostumbrados, pásavos isto. O sea que tropézame o vaso nas gafas antes do que podo levar o chisme para a boca. Dame unha rabia. Vamos alá. A ver, que nos pregunta Eva. Comen as raíces e seca. Eu creo que sí que son ratos. Non o son. Pero non sei. Proballei a poñelo de lado do muro. Se che dixo eu que si tronsa a raíz seca a planta, non é un rato, Estou segurísima que é un bicho rosca, que é un tronsador, un bicho tronsador. Creo que fixen solo unha vez un vídeo ou dúas veces para enseñar. É que é tan característico. Se ti tes unha planta bonita, do que sexa, este gusano en particular é gris, oscuro, feo, do tamaño, mi man, non che sei dicir, estirado, pois, non sei, pode chegar a ser así como un meñique, gordo, bastante gordiño, está ben mantido, gris oscuro, ca punta do nariz máis oscura tamén. E chámanse gusanos tronsadores. O que lle puxo o nombre tampouco se esforzou moitísimo en buscarlle un nombre máis axeitado, Pódelo buscar en internet, ademais por ese nombre, gusano tronzador. E sobes, para que teñas en vista, ou que se non encontras o meu vídeo, para que teñas en vista como é o bicho. Ti tes unha planta bonitísima, do que sexa, dame igual, non lle fai ascos a nada, todo lle vale. Válelle o cebolo, valenlle os puerros, valelle a verdura, todas, se son coles, repolos, coliflores, o que plantes o que plantes. Ti tes unha planta bonita e chegas un día á horta, dun día para outro, ou non, en 2 días ou así, e ves que a planta que tiña as follas así, tenas todas estiradas e pousadas, muchas, e sin vida, e levantas, colles a planta, levántala e venche na man, sin raíces que tal, ou que raíz casi decapitada de todo. Aí, xusto aí, nesa planta, xustiño, arredor desa planta, en un diámetro non máis grande que isto, vas a encontrar un gusano tronsador. E a maneira de encontralo é que é unha pena... a ver se encontro o vídeo, volvo como a subilo ao meu canal, porque é un reel, é deses vídeos que son pequeniños, cortiños, que fixen unha vez, porque dixo, vou enseñar a xente, xa que estou aquí traballando, como é o dichoso gusano tronsador. A mellor maneira para encontralo, faime caso, porque eu encontro xa a primeira, ou sea, se o vexo, collo. É poñerse con un cuchilliño, unha cuchara ou algo que sexa así moi planiño, na circunferencia esa que che dixo arredor da planta, que non escapa moito, ponse aí, e métese debaixo da terra, sale de noite ou o que sexa, pero el métese debaixo. E unha distancia de non máis de 2 centímetros, así, pouquiño, está aí. Entón, colles unha cousiña e empezas a apartar a terra así, sabes, toda arredor, como peneirando, querendo buscalo, querendo encontralo, sabendo que está aí. O sea, eu xa estou tan acostumbrada que se lle vexo hasta a galería de enterrarse. Está aquí, aí está, está aí. As galiñas encantanlle, e se non, lo esparrachujamos, porque eso acaba con todo, Cas raíces todas, como teñas na horta ou no bancal ou así, mi madriña, acabache con todas as plantas, porque de que acaba con esa planta vai para a planta do lado. E ese tipo de gusanos, non sempre, pero suelen vir de un esterco mal madurado. Por iso non é aconsellable botar esterco así como sacamos de onde o saquemos, porque, dixo eu, podíalo sacar da corte, pero que ao mellor dacho alguén ou así. O mellor é compostalo, deixalo fermentar, deixalo que se fermente á parte, non botarllo como fertilizante nin como abono ás terras, porque podemos estar sementando este tipo de cousas. Vamos alá con outra pregunta. Exacto, eu recordo que os grelos viñan caseadas. Tamén temos moito que ver os humanos, que cambiamos os tempos das colleitas. Non é a mesma mosca da horta. Tiño clarísimo. Estaba segurísima que non era a mesma, pero segurísima. Porque a mosca blanca é do verán. As lunas, Nusca, que é un follón. Pregúntame algo máis característico, porque da luna podía estar falando 4 horas. Pregúntame algo máis específico das lunas.
Juana María Meizoso, pois sí, que tronsa a planta. Pois entón é un gusano tronsador. Agora mesmo ao acabar este vídeo, que xa vai unha hora, dixen, hoxe só unha hora. Pero, a ver, un pouquiño máis, porque ainda parece que ainda teño jurujullo así de contestarvos moitas cousas. Eu estaría facendo un vídeo destes, non sei canto tempo, se estuvera de sempre aí ao outro lado. Bueno, a min pome aquí que hai 68 personas ao outro lado. Ten mérito, o voso ten mérito. Que tronsa a planta. Vou buscar o vídeo ese que vos digo para que vexades como se busca e que se encontra ben e non podedes deixar ir. Non podes deixar ir porque vai para a seguinte planta. Para a seguinte, pode criar aí tamén. Así que non se pode deixar marchar, Esa é unha cousa que hai que erradicar ao momento. Non é mañán, é agora, no momento en que o ves. Eva, dime, hei de mirar logo a ver se atopo algo, xa che comentarei, grazas. O mellor é buscalo cando vistes a planta xa tronsada, nese momento en que vistes, en que notastes que chegas á horta e diste, a que lle pasou esa planta, que antontes estaba ben e hoxe está así. Ese é o momento de buscalo, porque depois o gusano vai por debaixo da terra e pode... Non ten máis que facer tamén que arar, é buscar outra planta, e ao mellor se che está a 4 metros de onde está o mal que vistes. Pero, bueno, suerte. A merda da xente pode ir para o compost. Eu non a botaría. A ver, porque nin da xente nin de según que animales, porque podes levar enfermedades e podelas levar para o compost e podelas compostar e podes despois transmitilas ás plantas, porque hai a ver, hai moitas cousas que nós temos que se expulsan a través da orina, bendita orina que nos limpa o organismo todo por dentro, que sería de nós sin a limpeza dos riñóns. E moitos refugallos que formamos no noso corpo pola alimentación ou pola mala química que temos do metabolismo do noso corpo van a eliminar o riñón. Expulsamos pola orina, polo que sexa, pola merda tamén, cousas que non están transformadas de todo. Se as compostamos, se as botamos á composteira, o que fan na composteira é manterse aí, e cando llas volves a botar, diste, que guai, compost que aí teño, que botín toda a cajín aquí, e entón e botas ás lechugas, pode pasar, é moi probable que pases cousas para a planta, e que ao comela esteas facendo como un círculo vicioso. A parte, por exemplo, hai moitos medicamentos, moitísimos medicamentos, que tomamos as persoas e os animales, que pasan a orina e a caca, e cando esa caca é fermentada, pasa ás plantas. Se abonamos con eso, volve a pasar ás plantas. Estamos, por exemplo, comendo antibióticos, imagínate. Por eso a merda dos conexos, das granxas, das macrogranxas de conexos, eu non lle recomendo a ninguén, cada un que faga da súa casa un pandeiro e pode facer o que queira. Pero nas macrogranxas, según teño entendido, mo creo, que como os conexos teñen tendencia a coller algunhas enfermedades, por precaución, ás veces se lle dan antibiótico ca agua, o que fan os conexos é estar continuamente bebendo e mexando e cajando, sabedes que son como teñen un metabolismo a 50.000, e eses desfeitos orgánicos do conexo, a merda, está cargada de pis tamén, porque fan o pis en riba da caca, e se lle botamos á nosa horta, o antibiótico vai a pasar ás follas de lechuga, e vamos a estar a comer antibiótico. Eu non o faría, o sea, vamos a... Dinos María Dolores, moitos veciños están a sulfatar, pero como digo eu, de morrer prefiero de fame que envenenada. O meu tamén, e isto contigo. Mais que nada porque paso os traballos e gasto os cartos. Touro está confinando con Arzúa. De aí o seu... De aí o seu... O seu que? O seu nome? Non sei. Bueno, iso tamén sempre o digo eu, como te chamas, María Dolores Piñeiro. Eu tamén xa sei que hai moita xente que
Vouche contar o caso dunha conocida que me encontrei un día no supermercado. Eu estaba pasando a miña compra e tal, bueno, estaba ela en diante de min, non? Na caixa para pagar e tal. Entonces vin que pousou un mando de revisas e tal, como estábamos falando e tal, e dixo, arra carai, ela ti corta que tes logo como non plantas revisas, muller, que non che costa nada, e plantas revisas e así xa as colles da casa e tal. E dime ela, moi convencida, ademais, sabes, do que estaba dicindo, dime ela, joder, que non vale a pena, porque mira, pasan os traballos e estas, de verdad, que estas que compro aquí, que xa as comprei moitas veces, gústame moito, porque lle aproveito todo, é que non teñen ni unha folla furada, ni non hai un desperdicio nun mando de revisas que levaba para a casa, non? Que se aproveitaba todo porque estaban todas as follas tan sanas e tan ben que aproveitabas todas, non lle cundía plantalas na súa horta, non? Entón, dixo eu, ti paraste a pensar por que esas follas non teñen ni un solo furadiño? O sea, para que non haba un bicho en toda esa leira, non? Que ven a vender aquí as revisas. Para que non haba un bicho en toda esa leira que coma unha folla, ni unha folla das revisas, que pensas que lle ten que botar esa persona ás revisas para que os bichos estean todos mortos? Porque non é que lle diga, bichos, non veñades aquí, non hai un espantapájaros que espante aos caracoles, por exemplo, nin as lesmas, que lle hai que botar a esa leira para que ni unha sola folla de revisa estea como esta. Veneno. E que pensas que lle boten? Donde lle bota? Boten lle bote, valo comer ti. Xa será en maior ou menor cantidad, por moi ben que laves as follas de revisas. Coidado, as follas de revisas, para lavar unha a unha, hai un xeito de lavalas, pero a maioría do veneno que teñen para ter as follas tan sans, te lo vas a papar. Entón, eu, como a Mari Carmen, prefiero morrer de fame que envenenar. As lunas para plantar, para sementar, para podar, para recoller. Bueno, pois mira, José Luís dinos, eu son o José Luís desde Buenos Aires e tamén estou, mándoche un saúdo. Moi boas, José Luís, desde Buenos Aires, mi madre, que longe. Que tal está o tempo por aí? Quero dicir, hai unhas horas de diferencia, e que tal estamos co tempo aí en Buenos Aires? En Buenos Aires hai moitísima xente que conoce a nosa terriña, emigrou moita xente no seu tempo. Alá, mándoche un saludo e un bico, José Luís. María José, que me pregunta polas lunas. Hola, Alicia, chegas tarde, perdón, non che perdonamos, Agora tens que facer un examen, sorpresa, respondendo ás preguntas todas do que falamos hasta agora, Isto de chegar cando xa vamos a pechar o chiringuito non pode ser, Eu dixen unha hora e vai alá máis xa dunha hora, así que chegas para recoller a mesa. Voulle responder aquí das lunas a María José. Bueno, por riba, Algún día farei un vídeo explicando ben. Pero mirade, a luna ten influencia sobre todo canto hai na faz da Terra. Na Terra en todo, o sea, un satélite que influye directamente na Terra, en todo, nas plantas, no orgánico e no inorgánico tamén. Porque témolo clarísimo cando vemos as mareas, non? As mareas que vemos, por exemplo, no mar, non hai exemplo máis claro de que a luna influye en todo, no material e no inmaterial. A agua é inanimada, pero influyelle a luna. Cando está a luna de forza, e máis nas dúas lunas do solsticio e máis dos equinoccios no verán e máis no inverno, que son as mareas máis grandes, é porque a influencia da luna sobre a Terra é maior. Pero non só nas mareas. O sea, os que vivimos, as persoas que vivimos en zonas onde podemos ver ben a incidencia das mareas, aínda o flipamos, porque, por exemplo, hai aquí unha playa que se chama A Ladeira, que é unha playa que é bastante planicie, o sea, ten un pouquiño de inclinación, pero non é para tanto. Entón, cando hai a incidencia da luna, por exemplo, en abril, ou, bueno, do inverno tamén, a marea pódese apartar, pero eu non sei se exagero dicindo máis de 2 kilómetros. A marea, desde onde chega no inverno puro e crudo, cando está na chea,
chegaba a ter co campo todo dunar. E cando vai na baixa, mi madriña, quedan ao descoberto pedras que non sabíamos nin que existían. Iso pasa 2 veces no ano, venta. Pasa cada luna de cada mes de todo o ano. Entón, se influye, la culpa la tiene el pueblo tan bonito de Corcubión. Non sei de que fala Alicia. Alicia, chega, solta así cousas. Pasou a sequía por Buenos Aires. Bueno, ahora estamos con el Niño, mucha lluvia, como en Galicia. Este año va a ser moi húmedo. Bueno, pois, Juan, hai que ir capeando o temporal como se poida. Hai que ir adaptándose aos tempos. Veñan como nos veñan, témonos que ir adaptando. Nós non podemos facer moito para cambiar isto. Todos podemos poñer un gransiño de area, pero o que temos que intentar é adaptarnos aos tempos. Claro, por iso di o de que é bonito en Corcubión, claro, que fui a Corcubión. E non me chame... A mí non me avises para esas cousas. Pois avísame para ir tamén de paseo a Corcubión. Hombre, hola, tocaya. Boas tardes a ti e a todas, moi boa tarde. Bueno, sigo falando das lunas. As lunas, témolo claro. O exemplo máis claro de que a luna sí que influye é a marea, o mar, o que se aparta ao mar. Cando a luna chea, as mareas son moito máis vivaces, cando son ao solsticio, máis o equinoccio do verán e do inverno, moito máis intensas aínda. Entón, nas plantas, en nós, pásanos unha cousa así. Cando se di que unha persona é lunática, e se non comprobado, hai xente que se sinte máis influenciada pola luna que outra xente, pero hai xente que é lunática non como insulto, senón que ten a luna afectalle directamente de unha maneira ou de outra. Se algunha vez notades, joder, de vez en cando que me sinto, non sei, como moi cansada, ou que me sinto como moi eufórica, mi mãe, que parece que tomín 50 cafés, ou, non sei, cambios que notedes no voso corpo, mirade que día e apuntádeo. E para o mes, cando notedes outra vez, ide mirar que día foi o do mes pasado. Sempre pode ter algo de influencia ca luna, menguante, creciente ou luna chea, ou que sea. O sea, a xente lunática o que pasa é que non todo o mundo apunta as cousas para relacionalas ca incidencia da luna. E as plantas pasa igual. Cando a luna está crecendo, que vai a ser luna chea, non? Entón, a semana que está crecendo e a semana que é luna chea, a luna tende a tirar polas cousas cara a ela, non? Por iso as mareas son máis altas, por iso, non? Bueno, a marea alta, a marea baixa, porque a terra vai inclinando e tamén é moito máis baixa, pero ten incidencia. Nas plantas o que fai é que a salvia que circula por dentro das plantas, que é como un sistema, como o noso linfático, ou como o noso sistema da sangre, pois o das plantas é unha cousa moi parecida. A salvia circula desde as raíces hasta a liña das plantas, dos árboles e dos arbustos e de todo. Esa circulación tende a ser como máis alta cando é de forza, o sea, cando é cuarto creciente, cando é luna chea. Tende a ser máis baixa cando empeza a ser pa luna nova, cando é decreciente, cando é menguante, cando está menguando a luna. Sabendo isto, ou máis ou menos tendo isto claro, como vai a incidir nas plantas? Eu teño un árbol e quero podalo. Se o podo ca luna crecendo e ca luna chea, onde está a salvia? A salvia está toda máis concentrada cara arriba, está tirando como máis para arriba. Está nas partes máis finales da planta, da parte de arriba. Se o podo, estou no privando da súa vida, da súa salvia. Pero se o podo, cando está decrecendo a luna, é que a salvia está máis baixa, está máis para baixo, máis para as raíces, a circulación sigue sendo igual, pero a incidencia é para tirar para baixo, se o podo, fagolle menos daño, non? É o mismo que as plantacións. Non é o mismo, a ver, depende, non é o mismo sementar, por exemplo, lechugas. Sementas lechugas que tardan moi pouquiño en crecer. Ti sementas lechugas e para semanas ves as lechugas nacidas. E para a seguinte semana, ao mellor, xa tes para trasplantar, porque xa tes unhas lechuguiñas xeitosas, non? En 15 días. Se a
é tan rápido o seu crecimento e ti seméntalas cando está a luna crecendo, que está indo cara arriba, vai a afectar directamente a esa lechuguiña, porque é que crece tan rápido que en eses 15 días que lle levou crecer a luna e estar a luna chea, a salvia foi tirando dela para arriba. E o que pode facer esa lechuga é que, en vez de crecer unha lechuga pequeniña aí, con dúas follas, pouquiño a pouco, e que vai crecendo tal, o que vai a facer é crecerlle máis o tallo. Como o tallo vai a ser unha lechuga endeble, non vai ser unha boa lechuga. Vai a crecer como máis o tallo e non vai a centrar tanto en botar as follas. Pero, se o que queres plantar, sementar, como me pasou a min este mes pasado, non? Que moita xente me dixo, como plantan os allos no creciente? Depende, porque depende de cal sea o allo. Os allos elefante non os tiña aínda, digamos, como para plantar. Pero como a terra estaba boa, decidimos plantalos antes, dá igual. Pero o allo elefante aínda non tiña por dentro o agromo, o germen, que se di en castellano, non? Non estaba agromado por dentro. Un allo, ti cortas un allo á mitad, se cortarnos un allo á mitad, vou coller un allo. Deixei vos solas, pasou algo mentres me fun. A ver, collimos dous tipos de allos, allo elefante e allo normal. Ti, si colles un allo dos normales, agora en noviembre ou diciembre, sea rojo, sea blanco, dá igual, neste caso é blanco, pero dá exactamente igual. E o cortamos á mitad. En este tempo que estamos agora en noviembre, diciembre, mirade como é o allo por dentro, a ver si... Vese ben, non? Está agromado. Vedes ese puntiño verde aquí no medio? Ese é un gomo. Ese é o germen, o germen que normalmente cando é un allo novo, pois alá en maio, junio, non? Cando é un allo novo, empeza a ter un gromiño aquí arriba na punta. É redondiño, máis pequeniño que un gran de arroz. E ese gromo, ao largo do ano, así como vai pasando os meses, vai agromando cara abaixo, vai botando o gromo, non sei como lle chaman, germen, o germen, vai no botando cara abaixo, vai no estirando cada vez máis. E este germen chega aquí abaixo. Eu se planto este allo, cando está crecendo a luna, en 2 días ou 3 días todo máis, este, que xa ten o gromo así, xa está enraixado. E xa botou para fora o peteiro. O que, bueno, eu chamo o peteiro, pero é como a parte de arriba verde tamén, que empeza a botar xa as folliñas para arriba. Entón, Dios, que ben cheiran os allos. Entón, este tipo de allo, tanto sea blanco ou sea rojo, non deberías de plantalo nunca ca luna chea, porque pode che grelar, podes tirar tanto e tanto, e con tanta forza as follas de arriba enreixar tan rápido que en 2-3 meses, en vez de engordar o bulbo de abaixo, vai a botar flor para arriba. E agora vou a abrir un allo elefante. E aínda que agora xa pasou máis tempo, e xa vai alá casi un mes de que están. Pero estes non é o mismo porque non estaban aínda agromados. A ver que nos encontramos aquí. Mirade. Vedes a diferencia? Este aínda non ten gromo, non ten o germen aínda abaixo de todo. Non lle atravesou aínda o germen o allo. Entón, eu se planto este allo ca luna de forza, digamos, cando está crecendo o cuarto creciente da luna e que vai a ser chea, o sea, que vamos a botar 2 semanas, 15 días, ca incidencia da luna tirando por el, non lle vai a pasar gran mal. Por qué? Porque non vai aínda a botar o peteiro para fora. Non lle dá tempo, neses 15 días non lle dá tempo. Non lle vai a facer incidencia, porque non ten aínda ramiña. Como o da lechuga, o que vos conto da lechuga, que en 15 días xa está para trasplantar, xa temos unha lechugiña así de xeito, non? Entón, claro, eses 15 días mellor que sexan ca luna cara abaixo. Pero este allo, por exemplo, non lle pasa nada aínda coa planta en creciente ou luna chea. Nada, nada. Outra cousa sería que esperase a finales de diciembre ou a xaneiro para plantar estes allos, este mismo allo,
xa tería o gomo en dentro a punto de nacer. Tería máis parecido a isto. Entón, se xa ten o gomo a punto de salir para fora, non podo plantalo ca luna enchendo. Non podo plantalo en cuarto crescente nin en luna chea, porque vai a pasar eso, vai a pasar o mismo que a este. Vai a medrar moito o peteiro, rapidísimo, porque é poñelo na terra, colle humedad, bota dúas raíces e xa empeza a botar o gomo para arriba. Os 15 días da incidencia da luna vai a crecer moitísimo, e non queremos que creza moitísimo, nin que creza moi rápido. Sabemos que unha cabeza de allos tarda en facerse polo menos 6 meses, ou 7. Entón, non queremos que medre moitísimo, porque senón despois, en un par de meses, botache a folla, a flor, arriba. E se bota a flor, pois xa non fixo o bulbo, non lle dou tempo a non collemos allos, por exemplo. Máis incidencias da luna. Eso non me dou tempo colar a manzanilla, ten tropezones. Eso en canto así a plantacións. E non sei se... Bueno, farei un vídeo explicando con máis detalle todo isto da luna, pero bueno, quedou máis ou menos claro, non? Para podar, para plantar, eso, a incidencia da luna máis ou menos é esa. Tienes que hacer máis vídeos con tu madre, que parece moi simpática, moi alegre, igual que tú. Muchísimas gracias, Alicia, pero sabedes que pasa? Que, claro, este tempo todo que estuvo chovendo, miña nai non ven á horta, claro, miña nai non vive comigo. Moitas pensades que, sí, xa sei que moita xente pensa que miña nai vive comigo, pero miña nai vive sola. Entonces, claro, eu sempre digo, mamá, pero vente para aquí, home, vente para aquí, vives aquí e tal, cando sea vella. Sempre me digo mesmo, cando sea vella. De momento non. Así que este que sea vella, miña nai non vai a vir para aquí. Entonces, non fago vídeos con ela porque non está sempre aquí. Moitas veces non os fago porque, claro, estamos apuradas para acabar un traballo, ou porque depois teño que ir a outro sitio, ou porque me urge moito, e non podo estar co teléfono. Por moito que pensedes moita xente que sempre estou co teléfono na man, parecemos así, pero non o é. Fago moitísimas cousas máis que estar co teléfono. E moitas veces non podo estar a coller o teléfono porque teño máis que facer. Entón, bueno, xa cando, en vez de 10.000 personas no canal, teña 100.000, por exemplo, me dedique solo a facer canal, pois depois sí, claro, depois estarei seguido co teléfono, comprarei unha boa cámara, un estabilizador de imagen, un micrófono deses para que non escoitedes o vento, que sinto moitísimo o do vento, porque cando fixen o vídeo do bancal a semana pasada, facía moitísimo vento e algunhas tomas quedaron casi invalidadas, oíase moitísimo vento. Entón, pois nada, teño que plantear seriamente, pedirlle aos Reyes Magos un micrófono para poñer así, para que non se escoite o vento, pero bueno. Bueno, sabes o que tendes aquí unha conversa, a mí moito me gusta así, ves, unha conversa así fluida entre vós, non me esperedes por min, vós dadelle así. No, yo pienso que es mucho trabajo, pero a ver, vamos máis para atrás que non sei que me está... Estás vendo algo mal. Que me dis, Cris? En serio, tienes que hacer máis vídeos con tu má. Véseme mal, pois entón esa non é da pantalla, porque lle cambín, ou a mellor é que non dormín ben e tampouco se me pode ver ben, eu que sei. Neste momento en Buenos Aires, as 2 da tarde... Son las 2:30 de la tarde, ou las 3 de la tarde. Claro. 3, 4, 5, 6 e medio. 3 horas. 3 horas e pico. Claro, é diferente. Por iso non pudo vir antes. Porque estaría comendo, claro. Comeu merluza galega. Moi ben. Temperatura de 28 grados. Madre mía, que caloraco. Como para ir para a playa? Que faz aquí con nós? Nesta tertulia. José Luís. Pasa para a playa ou algo así. Para pôr no caracol. Que poñer ao caracol. Que feitiña a túa nai. Gracias, Ro. Manuel, pero é o que di túa nai. Miña nai sempre di. A ver. Non sei que... Agora xa te vemos ben. Pois entón foi igual de toquín ou tal, cando botín a agua de manzanilla púxose todo, bueno, non sei, desastres. É o directo que ímos a facer. A unha cousa cando é en directo ten problemas,
de conexión, de fallos, de cousas así. É así, agora xa non vale, pois agora vese ben. Bueno, pois encántame o das lunas. Si, farei un vídeo explicando. Aínda que hai moitísima xente, non sei por qué, bueno, supoño porque cando ignoras unha cousa ao mellor costache máis traballo creela, non? Ou algo así, non sei. Pero hai moita xente que pensa que é unha parvada o da influencia da luna, que é unha parvada. Pero non é, non. É de verdad. A luna influye en todo o mundo, en nós, nas plantas, nas mareas, na agua, en todo, en todo. Sempre andas co teléfono. Si, se non traballas non comes. É o que di miña nai. Por iso dixías é o que di túa nai na terra do meu home que non traballa non come. Bueno, é un pouco así. Pero bueno. Ola, desde Amoedo. Os nódulos pódense congelar? Pois claro que sí, Celi. Mira, os nódulos do kéfir, claro. Estásme falando do kéfir. Ves como me gustan a min os directos? Porque estamos falando de grelos e logo aparece o tousiño e cada un aquí. Moi ben. E así faise como máis fluido. Os nódulos... Oi! Joder! Que susto me meteu! Barney! Que susto me meteu o can, Dios mío. Acaba de bater na porta. A ver, que pasou? Vente. Barney? Que pasou? Que susto me meteste, chaval. Un susto. E tal, home, que pasou? Non me metara a porta. Un pouco máis salme o corazón pola boca. Por que te asustastes? É moi medroso. Tiño un can... A ver, sube aquí. Tiño un can moi medroso. E cando hai un ruído fuerte ou bombas ou un disparo ou así, andan por aquí os cazadores, ten moito medo. Ven, sube. Dille hola aquí. Dille hola a todo o mundo, dille hola. Que pasou? Menudo susto me metestes, Mira, fale de ella, xente. Dille hola, que tal? Bueno, vai, Sardiña, déixame estar aquí con xente. Senta aí, Senta aí. Dios, que susto me meteu. Máis sale o corazón pola boca. O meu profe, sabe Dios con que se asustou. Creo cho ben. O teléfono non é todo, hai moito máis que facer se quere. Si, home, claro, a ver, é o que digo eu sempre, eu levo o teléfono pa a horta, pero eu pa a horta vou para traballar, a non ser que vai a gravar un vídeo, que entón se é máis específico, xa vou para gravar un vídeo, pero Barry, senta aí, anda, mándase a pasear por todo, así, quieto aí estás ben. Si, bueno, pois, algunha pregunta máis? Que vos parece facer algunha pregunta? Barry, está quieto, anda. Normalmente teño fora, pero cando ten medo petame a porta, pero se petou moi fuerte. Que barrilete. Bueno, pois, miña xentiña, si non tendes así máis preguntas, eu deixo vos ir a cada unha aos vosos quehaceres. Non sei, creo que hai algo fora. Que pasa, home? Vámonos cada un ao seu choio. Acabo de incorporarme ao directo. Ai, Rosario! Chegastes tarde, Rosario, porque eu penso que xa nos íbamos a ir. Porque xa a xente deixoume de... Salud! Deixou de facer preguntas, a non ser que teñas unha pregunta así, Rosario, importante que facernos, que esperamos un pouquiño a que a escribas, pois... A ver, home, que pasou? Bueno, senta aí, anda, está aí quieto. Aí quietiño. Así, quieto. Bueno, pois nada, miña querida xentiña, deixámolo quedar aquí. E vémonos, nada, domingo que ven, xa sabedes, esta semana vou a poñervos o vídeo dos boniatos,
por si tendes tamén algunha boniatos na casa para saberes como poder conservalos para reproducilos. E despois tamén poñerei un par de recetas navideñas. Eso, que recetas nos vas a facer? Pois o que é estrella na miña mesa nas navidades sempre, o que nunca falta, esas dúas polo menos voulas a poñer. Ou tres, non sei, o que me dé tempo, que non podo estar tamén. Dadevos conta que para facer un vídeo de comida de Navidad, la que facer é comela, claro. E como eu só os fago en Navidad, pois a ver como fago. Fai un pouquiño que te descubrín e encántame como eres. Pois moitísimas gracias, María Luisa, pero agora chegastes un pouquiño tarde, ti, porque xa nos marchamos. Rosario, nada, vereino en diferido, vale, paréceme genial, Rosario. Pois nada, xentiña, moitísimas gracias por estar aí comigo, por viredes a tomar o café. Xa sabedes que hai que ir indo e cada un ao seu chollo. Espero vervos polas redes por aí, en sentido virtual falando. E nada, hasta o próximo directo que libre de mal, si podo, será o próximo domingo. Nada máis. Veña, coidarse, portádevos ben e sede moi felices. Picos, hasta a próxima.